Tras 11 anos de vida, o Concello de Vilanova renovará os equipos que manteñen a súa rede wifi municipal. Xa está aberto o proceso de contratación pros novos sistemas cun orzamento de 70.000 euros. Estamos tratando de que este ayuntamiento, creo que ya en esta comarca no lo duda nadie, pero en otros sitios sea un referente en cuanto a vivir en el siglo XXI y a romper la brecha entre el urbano y el rural. Quedan muchas cosas por hacer. Seguiremos trabajando solos, con empresas, para que esto pase. Cos novos equipos aumentarán a memoria de 16 xigas a 256. A capacidade de almacenamento será 10 veces maior que a actual e o sistema será un 120% máis potente. Todo para atender a demanda dun número de usuarios que non para de medrar. 16.000 usuarios conectados hoy, un viernes a las 9 de la mañana. En horas de ocio son muchos más. Hoy, reales a la mañana, 16.000. Llegamos a tener 50 con la Vuelta Ciclista, llegamos a tener 40, 28. 28 ¿en qué? En agosto del año pasado. En agosto del año pasado. Está el tratamiento de datos está en rojo casi todas las horas del día, excepto de noche. En rojo. Y no da abasto. Durán destacou a popularidade deste equipamento entre os veciños e que permite converter a Vilanova nun referente entre os concellos galegos.